Este libriño pequeno que traemos hoxe, que se titula Bichería, con o seu autor é Carlos López e o seu ilustrador Xan López Domínguez, pois fálanos, pois eso, de bichos, dunha chea de paxaros, de insectos, de reptiles, de aves, de felinos, e cada un coas súas características. Son como 40 contiños pequenos que falan tanto de cousas, non sei, digamos, estrafalarias que lle pasan a esos animais, pero que tamén nos contan un pouco de onde proceden. Mira, por poñer un exemplo, por exemplo, o primeiro guacamayo que houve no mundo quixo voar máis alto que ningún. E que pasou? Pois que ao chegar ao sol, queimouse. E como se queimou, caeu o chan e os demais paxaros apiadáronse del. E entón o verderolo pois doulle algunha das súas plumas verdes, o canario das súas amarelas. E gracias a todo iso, hoxe os guacamayos pois teñen plumas verdes, amarelas, vermellas, cada unha nunha cor. Algúns son como eso, de onde proceden esos animais, pero outros son contos, pois, digamos, como humorísticos, non? Por exemplo, hai unha vaca ou un granxeiro que lle dixeron que as vacas, si se lles poñía música, pois daba moito máis leite. E puxolles música, pero unha delas puxose a bailar e bailou tanto, saltou tanto, que en vez de leito rematou por dar batidos. Así que xa vedes, 40 contiños cortos, pois cheos de humor, de tenrura, nos que podemos descubrir cousas moi interesantes sobre os animais.